Este ano nas PAU, no exame de Historia da Arte, non vos podedes olvidar de mirar esta obra. Falamos de arte prerrománica, en concreto Santa María do Naranco, de autor descoñecido e de cronoloxía 848. O reino Astur conformouse despois da mítica batalla de Covadonga, como xa sabedes. Eles mesmos se configuraron como os heredeiros do reino visigodo. Na arte prerrománica asturiana, en concreto, tedes que ter en conta tres períodos, por así decir. Un período de iniciación, que sería pois o reinado de Alfonso II o Casto, un período de asentamento, que sería pois o período ramirense, que é o que corresponde a esta obra de Santa María do Naranco, e despois un período xa pleno, que sería pois o período de Alfonso III. En concreto, este edificio, nos seus inicios, se conformou como unha aula regia e, posteriormente, Ramiro I a converteu en igrexa e a consagrou no 848. Nos encontramos ante un edificio de planta rectangular con cuberta a dúas augas. Este edificio está conformado por 3 andares, inda que o terceiro andar é ficticio. En realidade, só ten 2. Que quere dicir isto? Pois o espacio central ten moita máis altura para darlle tamén ese empaque. Dentro da planta, o que sería pois a parte central, está cuberta por unha bóveda de cañón. Esa bóveda de cañón contén os arcos faixóns. Todos esos empuxes desa bóveda que está, recordade, algo peraltada, iría hacia o exterior, canalizado a través dos contrafortes. E os elementos sustentantes son columnas sogueadas, algún capitel corintio, bueno, evolución do corintio, por así decir. Interiormente ten pouca decoración, e sí que é certo que pois hai algunha decoración en medallóns e imaxes clipes. Exteriormente ten 2 fachadas, a fachada norte e a fachada sur, unha delas cun acceso de entrada a través de escaleiras e a outra pois con un balcón. E as fachadas este e oeste se corresponderían ou estarían conformadas por ventanas tríforas que conectarían directamente pois con ese salón central. Decir tamén que este edificio de Santa María do Naranco se considera un precedente do románico. É dicir, os elementos constructivos que está utilizando serán posteriormente utilizados durante o estilo románico.